aquí tedes o programa do seminario con este título de Desenvolvemento Rural Sostible. O que imos facer é presentar os avances e resultados de dous proxectos de investigación, este proxecto do programa Horizonte 2020 Xerpa e o proxecto do Plan Nacional SMART, e eso é o que farán Jorge e eu, e despois Mar expoñerá dentro do proxecto Xerpa os resultados dunha dos ciclos anuais de actividades, que foi referido á dimensión social das áreas rurais, e David fala aquí un pouco o papel de presentador, e David o mesmo para un output concreto vinculado ao proxecto SMART. Entón, sen máis preámbulos, bueno, que tal como figura, está prevista media hora cada un. Eu creo que o mellor é, máis que o de ir expoñendo despois preguntas, polo menos na parte que me toca, sobre a marcha, calquer cuestión ila formulando, pareceme que pode ser máis áxil, non? Bueno, eu do que vos vou falar é deste proxecto. O proxecto foi financiado polo programa Horizonte 2020 e o título que tedes aquí, Sustainable Hub to Engage into Rural Policies with Actor. Nunca tengo moi clara a traducción, pero xa veis como dispositivo, estructura sustentable para implicar os actores nas políticas rurais, ou para a implicación en políticas rurais contando cos actores. Comezando por xeralidades, este un proxecto que durou 4 anos, de outubro de 2019 acabou en setembro de 2023, por tanto, proxecto que se acabou hai un ano. No mesmo participamos 17 socios de 12 países. Entre os socios estaban la creme de la creme a nivel europeo de políticas de desenvolvemento rural, de análisis dinámica das áreas rurais, desde Wageningen, a von Thünen Institute de Alemania, ou quen máis destes top Norregio dos países do norte, e no medio estábamos un dos 17 socios, éramos a Universidade de Santiago de Compostela. Precisión importante, o que poñemos aquí, ainda que estaba financiado polo programa Horizonte, Horizonte 2020, que en principio programa para financiar proxectos de investigación, realmente este non era un proxecto de investigación, un proxecto máis ben de investigación e transferencia ou de asistencia técnica á Dirección Xeral de Agricultura e Desenvolvemento Rural da Comisión Europea. De algún modo, a idea cando saca esta chamada a call a Comisión Europea dentro do Horizonte 2020, o que nos explicaron responsables da Dirección Xeral de Agricultura da Comisión Europea, dito de forma coloquial, que estaban fartos de cantidade de proxectos de investigación que se daban resultados moi interesantes, pero que iso ao final non chegaba para nada nin os actores nin as políticas. E entón Xerpa, de algún modo, o propio convocatoria estaba pensada así, e a proposta que seleccionaron, na que estábamos nós, iba nesa línea. O que buscaba era estes tres obxectivos. Primeiro, recopilar coñecementos xa existentes sobre a dinámica das áreas rurais na Unión Europea e impacto das políticas, facendo compendio de resultados de proxectos de investigación financiados pola Comisión Europea, publicacións, etc. A partir desa recopilación de coñecementos xa existentes, elaborar documentos que despois foran discutidos en plataformas multiactores en distintos países e rexións da Unión Europea, as MAP, nas que participan representantes de distintos segmentos da sociedade, administracións públicas e investigadores. E a partir do debate nas MAP, nesas plataformas multiactores, o terceiro e o fundamental objetivo do proxecto era elaborar recomendacións para as futuras políticas rurais da Unión Europea e tamén para a senda de investigación da Unión Europea. Recomendacións que eran anualmente nunha conferencia anual
transmitidas e debatidas cos responsables da propia Comisión Europea. Consecuencia, mentre se reiterou o que acabo de dicir, non se trataba de elaborar análisis e recomendacións de expertos académicos, senón de incorporar a visión dos actores no diseño das futuras políticas rurais e da senda de investigación. Consecuencia, esas plataformas multiactores xogaron un papel central en todo o proxecto. Durante os 4 anos do proxecto chegaron a funcionar 41 plataformas en 20 países, delas 20 os 4 anos e 21 que se incorporaron á mitad do proxecto, e unha desas plataformas, a plataforma galega, e no ámbito español había outra plataforma en Aragón que levaba xente da Universidade Politécnica de Madrid. Bueno, aí tedes o enlace onde se poden encontrar toda a documentación sobre actividades, os produtos do proxecto. Simplemente prefiro isto así, mellor completo, en vez de que vai aparecer, perdonad. Isto sería un resumen de como era o proceso, a metodoloxía en Xerpa. Como os decía, estabas de facer acopio, o resume dos resultados de investigacións previas, feito eso plasmouse nun repositorio de proxectos de investigación que está disponible de acceso público. A partir disso, elaborar documentos a nivel europeo de discusión, e depois trasladar iso a documentos específicos para cada unha das plataformas. Iso trasladábase ás 41 plataformas multiactores e a unha plataforma multiactores a nivel europeo, digamos, de alto nivel, e de todo iso o que saía como produto final eran recomendacións, por un lado, para as futuras políticas rurais, tanto sobre a implementación das políticas do período 23-27 como o diseño da política máis alá de 2027, e por outro lado tamén inputs para a definición das novas liñas do programa Horizonte Europa, por tanto, da senda de investigación que tenía que ver coas áreas rurais. 4 ou 5 pinceladas sobre os resultados do proxecto, os produtos, non? Ao final funcionaron 41 plataformas, se os dixen, a nivel de Estado, casi todas a nivel regional. Había unha de Eslovenia, que era o conxunto do Estado. Aquí tedes pintadas en verdes que duraron todos os 4 anos do proxecto, e en cor laranxa os que se incorporaron a mitad do proxecto. Nesas 21, bueno, eso cubría 20 estados, 19 da Unión Europea máis Reino Unido, a través de Escocia. Nesas plataformas estiveron implicados os datos que saíron ao final máis de 630 actores representantes deses 3 ámbitos: investigación, sociedade e administracións públicas. Xerouse unha base de datos de proxectos relevantes para as políticas rurais da Unión Europea, o repositorio de Xerpa, que insisto que está disponible a acceso público. Como resultado deses traballos, elaboraronse máis de 100 documentos das plataformas multiactores, os MAP Position Papers, e 10 Position Papers a nivel do conxunto do proxecto. Era a partir dos resultados de cada plataforma, finalmente, daí saía un documento de posición de Xerpa sobre este tema, que era o finalmente transmitido á Comisión Europea. E o produto máis destilado foi 2 conxuntos de recomendacións para a futura senda de investigación e para a futura política de desenvolvemento rural da Unión Europea. 2 documentos que, de algún modo, sintetizan todo isto. E 35 os deliberables, efectos oficiais, documentos derivados do proxecto. Destaco especialmente isto, un texto presumimos moito todos que participamos no proxecto, e é que, aprobado do impacto que tuvo o proxecto para o objetivo fundamental, que era contribuir, digamos, a nutrir a Comisión Europea de elementos para a definición das políticas de desenvolvemento rural, neste período a Comisión Europea publicou no 2021 unha comunicación que é a que marca, de algún modo, digamos, as directrices para o futuro das áreas rurais na Unión Europea, que é a Long Term Vision for Rural Areas.
Bueno, pois se ledes os documentos, a propia comunicación e sobre todo o documento de traballo que está a base da comunicación, Sherpa e os dados de Sherpa aparecen mencionados un montón de veces, por lo tanto parece que algún caso nos fixeron. Bueno, dentro diso o papel do equipo da USC, además de contribuir a esos traballos a nivel global e a elaboración dos documentos globais, centrouse en poñer en marcha e dinamizar, facer todo o seguimento dunha plataforma multiactores en Galicia. Esta plataforma configurouse contando co soporte inicial da Asociación de Grupos de Desenvolvemento Rural e a partir de suxestións que nos deron de nomes posibles, ao final fixemos nosa selección de que membros iban formar parte da MAP, buscando que cubriran 3 grupos: Sociedade de Administracións Públicas e Comunidade Científica, representatividade e tamén diversidade, incluso no plano político, por exemplo, das administracións públicas. Finalmente, configurouse unha plataforma con 17 membros que agora vos ensinarei. En todo caso, antes, o equipo do proxecto na USC formábamos persoas de 2 grupos de investigación, coa Grasó que elaborante, teñen presencia aquí no CISPAC. O núcleo duro éramos os 5 primeiras persoas que figuran aí, é dicir, Mar, Ana Isabel García Arias e eu, con 2 persoas contratadas, Marián Ferreira e Bea Guimarães, e outros membros participantes, tanto do laborante como do grupo de colaboración, que son os que tedes aquí, que non vou ir lendo cada un deles. As persoas que formaron a plataforma Multiactores Galega, aí están, houve cambios, entre outros houve algún responsable político que despois acabamos colocando en un máximo nivel de responsabilidade. Chegamos a estar preocupados de que o proxecto servía para que a xente fixera carreira política rápidamente. Bueno, máis alá deste chascarrillo pouco gracioso, aí tedes as persoas que formaban parte do ámbito de investigación, desde Gonzalo Flores do Centro de Investigación Saber Mabegondo, 2 persoas da Universidade de Santiago con distintas orientacións do ámbito da política, 3 responsables municipais de distinta cor política, máis unha persoa a nivel técnico-político da Consellería do Medio Rural, e depois a maior parte eran membros de distintos ámbitos das actores sociais no medio rural, desde grupos de desenvolvemento rural, empresarios exitosos como da Veiga. Houve algunha sustitución, pero esos foron os membros durante a maior parte do proxecto. Unha pincelada adicional de cara a todos os traballos que fixemos de debatir documentos para definir o posicionamento sobre o futuro do rural galego. En todo o traballo pareceu-nos conveniente partir de asumir a enorme heteroxeneidade do medio rural en Galicia. Pareceu-nos que non tiña sentido falar de tendencias futuras, retos, necesidades do rural galego en xeral, e aí operamos un esquema moi simple, unha tipoloxía na que diferenciamos 3 grandes rurais. De feito, David tamén por outra vía ten chegado a unha tipoloxía similar. Aquí tomamos en concreto, isto está sacado dun traballo que fixemos para a Estrategia de Infraestructura Verde de Galicia, onde elaboramos unha tipoloxía tomando como unidade os territorios dos grupos de desenvolvemento rural de Galicia. Bueno, que non sei, os 3 con distintos rótulos, máis ou menos todas as tipoloxías saen algo parecido: un rural urbanizado e forestado, non sei se esta urbanización de adosados pode ser simbólica; un rural activo, neste caso creo que é máis adecuado, é dicir, millo, vacas, frisones; e un rural abandonado. Isto quedei arrepentido de non ter sustituído por unha foto desde a miña casa na Peroxa, porque eu creo que reflicte bastante mellor aínda máis o rural abandonado. Mira, se pode preguntar, non? Sí. Chamou a atención na gráfica que ese cuarto urbano forestal abandono, que
Que chega a ter unha entidade propia, por que? Isto, ao final, optamos por seguir os tres rurais. Ainda que é certo, cando elaboramos esta tipoloxía, combinando distintos factores, saíanos os tres rurais, o activo, o interior gandeiro, o urbanizado e forestado, que é, toda o abandonado, quitemos, e saíanos isto de aquí. Realmente isto que colle as comarcas de Ourense e Celanova, máis Carballiño e Ribeiro. Sei unha cousa rara, porque de feito o nome que puxemos urbano forestal abandono, é un mix entre a dinámica de usos da terra e a dinámica socioeconómica das áreas periurbanas e o rural abandonado. Cando un é da lei entendo, realmente se mismo, por simplificar, se buscamos cos tres rurais e esta singularidade da parte noroccidental da provincia de Ourense, pois, pero sai, cando ves datos, a na actualidade, o Ribeiro é un bo, unha comarca concreta, é un bo exemplo de convivencia de elementos do rural urbanizado e forestado e un abandono moi forte. Entón era a explicación. En todo caso, isto serviunos para ordenar os debates cando falamos das tendencias, retos, necesidades. Bueno, a partir de aquí, o que tiña preparado na presentación, coa idea de comentarlo por encima e tamén interactuando no que os parece que teña interés. As actividades do proxecto organizáronse en ciclos anuais. Cada ano decidíase unha temática a abordar en todo o proxecto a nivel europeo, ou ben varias temáticas nas que podías escoller en cada país sobre que traballabas. E o ciclo eran todos igual: elaboración dun documento de partida, un discussion paper, un documento de discusión a nivel europeo, traslado diso a cada país, a veces só traducindo e outros elaborando un documento ex novo. Por exemplo, nós elaboramos varios documentos que non eran só o de recollero a nivel europeo, sino adaptalo, organización de diversas reunións e outras actividades cos membros da plataforma multiactores, e a partir de aí elaboración dun documento final. Ese era o ciclo. Entón, o primeiro, o que foi variando foi que temática se abordou cada ano. No primeiro ano, que foi o 2020, porque o proxecto empezou en outubro de 2019, o objetivo do proxecto foi, como recolle aí, contribuir a definir a visión a longo prazo das áreas rurais da Unión Europea. Era o momento en que a Comisión estaba no proceso de elaboración da súa comunicación sobre a Long-Term Vision for Rural Areas, e a petición da propia Comisión, as actividades do proxecto, digamos, orientaronse a nutrir ese proceso, con visións de distintos territorios rurais da Unión Europea. As actividades e resultados que fixemos na plataforma galega foron dúas reunións. A primeira telemática, 11 de xunio, estábamos todos ainda recén saindo do confinamento, a segunda xa fixemos presencial, ainda que con moitas restriccións, e como produtos finais elaboramos un documento de debate, un documento de posición da MAP galega, que están todos na web do proxecto. Podes descargar todo os documentos que vou comentando. Cal era o contido deses documentos? Que resumimos aí as tendencias, retos e oportunidades das áreas rurais en Galicia e a visión sobre o que sería o rural galego no 2040, diferenciando o probable do desexable, do que consideraban os programa que sería desexable, e a partir de aí as accións prioritarias que consideraban os membros da plataforma galega para avanzar cara a ese futuro desexable. Ese era en síntese o contido do que se abordou nese primeiro ano. Como produtos finais a nivel europeo, elaborou un documento de position paper sobre o futuro das áreas rurais na Unión Europea, que debatimos nunha conferencia a nivel europeo e finalmente foi presentado e debatido con representantes da Comisión Europea. O segundo ano, 2021, aquí abriuse a posibilidade de traballar en distintos temas, no cual tiñamos capacidade en cada un dos outros de elegir cal. E decidimos, no caso galego, como nos parecía que o exercicio do ano anterior quedara en parte incompleto, unha das opcións, e foi a que nos elegimos, foi afondar na visión sobre o futuro en xeral do rural galego, pero
tomando un marco de referencia concreto, e era unha tipoloxía de escenarios sobre o futuro das áreas rurais na Unión Europea que viña de elaborar o Joint Research Center, que ten aí o enlace, pero sigue estando disponible no documento. E aí elaborou o Joint Research Center 4 escenarios sobre o futuro posible das áreas rurais na Unión Europea, combinando unha tipoloxía simple, pero estas que axuda, sobre todo para mentes campesinas como a miña, a ordenar. Combinando dinámica demográfica e tipo de gobernanza. Entón, o millor dos mundos, ainda que poñen de número 2, é o que denomina escenarios de renovación rural, que sería áreas rurais con expansión demográfica e gobernanza coordinada, integrada entre os distintos niveis institucionais e os sectores. E o extremo contrario que se chama especialización rural, un escenario de contracción ou declive demográfico e de gobernanza fragmentada. E que estarían os intermedios, pois escenarios intermedios. Buscaste un nome positivo. Que? Buscaste un nome positivo. No, é deles. A mí os nomes que non me parecen nada expresivos. Porque a renovación rural é especialización rural, non? E os intermedios é o de contracción demográfica con gobernanza coordinada, que isto é complicado, que se dé isto na realidade, conexión rurais. É dicir, aquí reproducimos tal cual, traducindo o nome que puxeron no Joint Research Center, non? Non me parece nada, ocurríanse nomes máis expresivos, non? Que non o de especialización. En todo caso, a ventaxa que isto tiña era un marco para ordenar a reflexión sobre o rural galego. Entón, o que fixemos, tuvemos 2 reunións da plataforma galega, a partir de aí elaboramos un documento de posición da MAP galega e finalmente de aí saiu un documento global de Sherpa, que é o que tedes aquí, Alternative Future, de como chegar a ese futuro, que a súa vez foi transmitido a representantes da Comisión Europea. De feito, o traballo de Sherpa o primeiro ano non tivo en boa medida o documento da comunicación da Comisión Europea da Long Term Vision for Rural Areas, e a partir de aí, aproveito para decirlo, a Comisión Europea foi ponendo en marcha o dispositivo para avanzar nesa visión a longo prazo das áreas rurais na Unión Europea, basicamente a través de todos os instrumentos que se chaman o Pacto Rural e o Plan de Acción Rural. E de novo, neses pasos operativos, bebeu en boa medida dos resultados que iba obtendo este proxecto nos anos seguintes, no 2021 e 2022. O que se trataba neste ano era de, a partir de pedirle aos membros da plataforma, tomando como referencia estes 4 escenarios do Joint Research Center, que afondaran na súa reflexión sobre cal era o futuro probable para cada un dos rurais, o escenario probable cada un dos rurais galegos, no horizonte 2040 sempre, o que sería o rural desexable para cada unha das 3 Galicias rurais, e a partir de aí pedimosle que afondaran moito máis en cales serían as principais metas que definirían o futuro desexable, que políticas e accións serían necesarias, que obstáculos e oportunidades vían, e ao final había como unha atarrase, en que medida é viable ese futuro desexable que establecese. Bueno, diso sai un montón de resultados sobre recomendacións de políticas, dificultades, etc., pero que é imposible resumir aquí, e o único como resultados ocorrúseme que pode ser ilustrativo como vían os membros da plataforma para cada unha das 3 Galicias rurais, o rural urbanizado e forestado, o rural activo, o rural abandonado, cale consideran que o horizonte probable no 2040, e o que ten en común é para os 3 Galicias rurais o horizonte probable é que se manteña unha gobernanza fragmentada, portanto, cada política actuando por o seu lado, e do punto de vista da dinámica demográfica, o que saben pasando agora, o rural urbanizado e forestado, ten unha dinámica demográfica positiva, e tanto o rural activo como o rural abandonado, e daí saen o escenario urbano para os rural urbanizado e forestado e o de especialización rural, tanto para o rural activo. Cando lles preguntamos, en cambio, cal sería para eles o horizonte desexable, saíronnos ambiciosos os membros da MAP, porque o horizonte desexable para eles sería para as 3 Galicias rurais
o escenario da renovación rural, que non vos lembraredes, pero era o bo, tanto, dinámica demográfica positiva e gobernanza coordinada. De tal modo que cambia entre o escenario probable e o escenario desexable implica moita distancia. Entón, houve moito traballo para decir, bueno, e como pasamos de aquí a aquí? Que políticas serían prioritarias? E iso está recollido nos documentos que saíron do proxecto. Bueno, se pone aquí obxectivos xerais, principais metas. Bueno, aquí recollía algún detalle máis, pero casi me vou saltar. Igual que me vou saltar as actividades no 2022, había opcións de coller distintos temas, e o que optamos no caso galego é por nese ano debatir e ter finalmente recomendacións, etc., sobre a temática da dimensión social das áreas rurais. Como isto é o ciclo de actividade que vai comentar máis os resultados deste ano, salto simplemente para comentar finalmente o último ano, que foi o 2023, que era o ano xa de peche do proxecto, a temática que se decidiu abordar nas 41 plataformas multiactores. Volvemos a unha única temática para todas, e a que te deseo da gobernanza das áreas rurais. Empoderando, que odio esta palabra, pero empoderando, forzando as áreas rurais nun esquema de gobernanza multinivel, que é o que este na actualidade. Mais en concreto, había varias subtemáticas posibles que se pode escoller. O que decidimos no caso galego centrarnos na cuestión da participación social na gobernanza das áreas rurais. E de novo, conseguir diagnosticar a situación actual e que prioridades habería, bueno, está aquí. Diagnóstico da situación actual e principais necesidades e retos relacionados coa participación social na gobernanza das áreas rurais, exemplos de boas prácticas e malas prácticas existentes na realidade actual en Galicia, recomendacións para as futuras políticas rurais aos distintos niveis, local, galego, estatal, e que pode aportar a Unión Europea para mellorar a participación social na gobernanza, e tamén recomendacións para as futuras sendas de investigación. Dice que grandes carencias se detectan nos datos disponibles e que investigacións serían prioritarias para sobre esta temática. A dinámica foi similar ao dos períodos anteriores, do documento global de debate de SERPA a nivel europeo. Fixemos revisión de datos e estudos sobre o tema en Galicia, fixemos un inquérito aos membros da MAP. A partir de aí, digamos, elaboramos documentos previos para levar a reunión da MAP, que este ano sou unha en febreiro, e ao final o que saí de aí un documento a nivel galego, a nivel español. Sobre os resultados, e acabo con isto, e casi me asusto a media hora, sobre os resultados que obtivemos neste ano, hai dous cadros que me parecen que son especialmente expresivos. Este é o que despois vou ensinar. Este é como valoran os membros da plataforma, como valoran as posibilidades que existen actualmente para a participación social nas políticas dirigidas para que os actores do medio rural participen nas políticas que afectan o seu territorio, según o nivel institucional. E preguntámosle por que participación social creen que hai, que posible de participación social, tanto no diseño das políticas, na xestión e na avaliación. O resultado que sai aí, nunha escala de 0 a 5, vedes que prácticamente ninguén aproba. As puntuacións están ao redor de 2,5 ou por baixo disso. E dentro desas afinamos máis, isto que está dicindo é a visión que existe é que as posibilidades de participación social nas políticas que se aplican no rural galego son moi reducidas, manifestamente melloradas. Dentro disso parece-nos interesante a diferenciación que fan. Onde menos posibilidades de participación social consideran que existe nas políticas da administración central. En parte casi sería esperable, porque non ten actuación directa, é dicir, a comunidade autónoma non ten competencias exclusivas en política agraria e de sector rural, por tanto, actuacións directas hai algunhas, pero dos ministerios, sobre todo de agricultura ou de transición energética, son reducidas. E despois, nas políticas da Xunta de Galicia, é onde consideran que hai menos posibilidade de participación social.
e sae dentro do malo mellor parada as políticas da Unión Europea, que como por obriga ou como por condición para a xestión dos programas establecen certas obrigas de crear certas instancias de participación, ainda que non funcionen no mellor dos modos, sí que abren ventanas de, digamos, de posibilidad de participación. E finalmente, tamén as políticas das administracións locais máis esperable, porque son máis próximas á cidadanía, é dicir, non sei que isto saia mellor que a Xunta de Galicia. En todo caso, sobre as posibilidades de participación social, a participación social que se está dando realmente, vedes que a visión é claramente moi crítica. E a última diapositiva sobre que ten que ver mostrar deste ano é que nos preguntamos, temos despois máis volta, bueno, entón, que sería prioritario, as medidas prioritarias, preguntarles para as medidas prioritarias para mellorar esa participación, parece relevante que o que lle dan máis prioridade non é a crear novos mecanismos, senón, se vos fixades, isto é tamén unha escala de 0 a 5, primeiro elemento, reforzar o tecido asociativo e a organización dos diferentes colectivos da poboación rural. En definitiva, a idea é que boa parte do déficit de participación social non é só nin principalmente por a debilidade das canles de participación, só porque temos unha sociedade rural desestructurada. Entón, a primeira medida prioritaria para iso é, digamos, reforzar o tecido asociativo, organizativo dos actores no medio rural. Moi conectado con iso están outras accións dirixidas para estimular a participación da poboación rural. Aquí era unha pregunta aberta, entón sei desde usar en maior medida medios telemáticos para reducir as reunións presenciais, pois ten un custo. O efecto de demostración, para que a xente participa necesita ver que lle fixeron caso nalgúna experiencia anterior, a dinamización comunitaria, que no fondo ten moito que ver. En definitiva, ao final da participación é unha cuestión de, sendo moi economicista, de oferta e demanda, etc. Posibilidades que existen e capacidade que tens de utilizar esas oportunidades. A xente, membros da plataforma, consideran que o prioritario é primeiro organizar mellor os sectores no territorio para que podan participar. Neste sentido, vai isto ao máis valorado, moi vinculado a eso, está a mellora de certos servicios públicos que faciliten a participación, sobre todo afectando a mobilidade da poboación e a conciliación. É dicir, a participación en reunións en moitas áreas rurales de Galicia é difícil, primeiro, polo desplazamento, o problema de acceso aos lugares das reunións, e a cuestión da conciliación, como fago isto compatible coas obrigas familiares. Por tanto, un segundo grupo de accións que sean prioritarias sería mellorar esa dotación de servicios que faciliten a participación en instancias relacionadas con as distintas políticas. E, en cambio, acabo xa, vedes que a creación de novos mecanismos estructuras de participación non é que se desprecie, pero consideran que sería con un menor nivel de prioridade. E a diferencia do que saiu noutros territorios, en particular no proxecto Xerpa, en que sería como moi importante accións que fomenten a participación de colectivos concretos, colectivos desfavorecidos, por exemplo, a poboación inmigrante. Aquí, digamos, na medida que no rural galego non parece haber eses problemas de, digamos, conflicto ou de exclusión de dos colectivos, por menos a nivel relevante, se leva a ser pouco importante. Entón, acabo xa, porque xa me pasei típico de tempo. No que é o da participación social, a principal conclusión é que máis que ir multiplicando máis instancias e tal, é poñer a poboación rural en mellores condicións para participar. De feito, por exemplo, entre os membros da plataforma multiactores galega que tiñamos, había perfiles moi distintos, pero mesmo oralmente relacionado con a participación social, o que é un bo exemplo, que é o Centro de Desenvolvemento Rural o Viso, está en Sarreo, non sei se coñecedes, que estaba un dos membros da plataforma, era o Toño, que, bueno, toda a vida, digo, mes de subida, é un bo exemplo de como unha poboación
embellecido e tal, se ides ver a experiencia digna de destacar. A vez está ainda está na línea casi rural, o elemento interactivo e abandonado. Entón, de algún modo, eu creo que exemplos como ese eran, de feito, saían entre exemplos de boas prácticas, ainda que non o dixero entero o afectado, sí que saían. Entón, moitos centros de desenvolvemento rural ou visos, outras experiencias que hai, sí que facilitaría, digamos, sería fundamental para mellorar esa participación social. Bueno, e isto era, non sei se conseguimos resumir, que é o que fixemos no proxecto este durante 4 anos, pero volvo ao principio. Non era realmente un proxecto de investigación, senón un proxecto, como te agora se chamaría, de transferencia á Comisión Europea, e creo que nos fixeron bastante caso, ainda que a responsabilidade dos documentos da Comisión Europea é deles. Non estamos dispostos a levar as culpas do que saia mal de aí. Sí. Relacionado coas medidas os organismos autonómicos están agora obligados a transponer da Unión Europea uns indicadores de participación ciudadana e tal, os RRI, os indicadores de RRI. Entón, aí xa van, digamos, para as novas implementacións de políticas nacionais xa van incluídos todos estes aspectos máis de participación ciudadana, participación de tal. Digo porque, bueno, participei cos da Xunta facendo este tipo de indicadores. É algo que na Unión Europea preocupaba bastante, precisamente porque se veía esta desconexión entre o que eran as políticas e o que era o tecido industrial. Entón, a partir de aí, supoño que todas as políticas que veñan agora terán máis incidencia na participación e o reforzamento ese do tecido industrial. Eu creo que o feito é que as políticas da Unión Europea saíran millón valoradas en canto a experiencia de participación social ten que ver moito coa creación de instancias, por exemplo, no ámbito que ten que ver especificamente coa política central da Unión Europea. Xa desde antes, pero sobre todo nos 2 últimos períodos, de 2007, veu habendo un programa de desenvolvemento rural de Galicia, financiado por fondos europeos, que entre as instancias ten un comité de seguimento. Ese comité de seguimento, vos vedes a composición, é unha composición bastante, digamos, rural e diversa. Cuestión, entón, o requisito formal está cumprido. Cuestión é, en que medida ese comité de seguimento ven funcionando realmente con unha posibilidade de participación e de incidencia nas políticas? A miña experiencia é limitada, e lembrando unha vida miña anterior, eu fui o primeiro presidente do comité de seguimento. Entón, digamos, isto ten tamén unha parte autocrítica, ainda que intentar fomentar a participación, ao final acaba sendo principalmente a rutina burocrática, que hai que facer estas medidas, poucos días. Entón, a instancia está, a cuestión de como logras que funcione realmente. E depois os mecanismos de participación que máis de participación individual, abrindo un espacio onde se poden enviar sugestións. Claro, iso para gran parte da poboación do medio rural acaba tendo unha incidencia moi limitada. Cantas se chegan. É complicado, por iso me parece interesante o resultado de non é só un problema de decir, non, eu vou multiplicar, pois hai instancias de participación social en moitas das políticas que afectan ao medio rural. É dicir, hai un Consello Agrario Galego, onde están os sindicatos, hai un Consello Forestal de Galicia, onde están os representantes do sector, hai un Consello Ambiental, etc. En teoría, tes estructuras de participación. Ao final, están tendo, e é a visión da plataforma multinacional, todos estes documentos trataban de recoller basicamente a visión dos que participaban na plataforma. É certo que sempre algo acababas, tratamos de non condicionar, pero a visión que tiñamos os membros do equipo universitario sempre acaba condicionando. Pero digo que das conclusións que saían do que eles decían e que creo que compartíamos nós,
é que para mellorar o grado de participación social necesitamos unha sociedade rural moito máis articulada, sin soltarnos aquí un rollo longo. Claro, nós hai 60 anos temos unha sociedade rural con todas as deficiencias, os que temos certa idade somos conscientes de o putas que eran as condicións de vida, pero do punto de vista da organización social, si é certo que era unha sociedade moi articulada en torno á actividade agraria. E iso é o que organizaba a sociedade. Nos últimos 60 anos iso cambiou por completo, é dicir, hoxe, da poboación que vive no rural galego a que vive a través principalmente da agricultura, da que vive no rural, 15% por aí. Entón, a actividade agraria deixou de articular a vida social, e o que temos nas áreas rurais, en menor medida, é unha gran diversidade de residentes, de actividades económicas, de intereses, e moi poucos ámbitos que permitan, digamos, ser vida colectiva. Depois, si sae, pero eso casi máis territorio no de mar, pode contar, si saen algúns ámbitos que, formando, pero digamos, non hai nada que sustituir o entramado da vida parroquial que había. Entón, eso sería o gran reto, é dicir, como configura non é volver da parroquia, entón, o día dos enterros, todo o mundo se xunta ali, non? Está pendente de ir articulando esa sociedade. Sí, eu quería hacer unha pregunta, pero a propósito desto, a ver, si hai 60 anos además había unha cousa que se chama dictadura, que era 1964. Entón, calquera lógica de participación social e de relación política non formaba parte da cultura que non tiñamos daquela e, como pasaron 60 anos, temos certas diferencias con Europa, ¿no? E aparte deso, a mí me chama a atención, a raíz desto que comentades, digamos, a importancia que lle dan a participación dos concellos. Porque, a ver, independientemente do que diga a Unión Europea, con unhas voz consultoras, se fai unha contabilidade para que eso apareza. Pero, políticamente, a experiencia nos di, e o noso traballo nese ámbito, que non vai haber máis intervención social no mundo rural. Por eso os concellos son mellor valorados. Porque o que se fai é intervir políticamente, non promover, digamos, non pedir opinión social. Ese é sería a miña aproximación desde a experiencia que eu teño, non? E non creo que podamos aspirar a unha, porque a política realmente executante así o demostra, a unha millor articulación da participación social, senón a unha millor contabilidade desa participación, non? Pero a non ser que haxa un cambio nas lógicas políticas, eso dependerá das próximas eleccións, non? Eres máis pesimista que a mí. Como normalmente ao revés. Claro, pero vou aprendendo de ti. A pregunta é, me parece, porque como ben rápido de que fixe unha foto, entre os membros desas plataformas multiactores contábades con algún membro de Comunidade de Montes? Sí. Que non o vin. Estes eran membros. E extrañaba. Eu fui cambiando alguna composición, pero máis na parte política que na social. Entón, vinculada estaba Manu Jiménez. Sí, había máis. O que non foi un criterio de selección, pero sí que había membros. É dicir, que bueno, o de onde está es como se chama Isolina, por exemplo, tamén era Comuneira, que era dunha asociación nos Ancares, están recuperando o cultivo do trigo para facer sí que había presencia. Claro, tratamos de que fora algo manexable, digo manexable en canto a reunións, porque isto era organizar reunións presenciais con toda a logística, sempre tiña que vir desde onde vivira, e entón o número ao final, pero saíron 17, estes éramos os membros. Primeiro, cando decía antes a coña, primeiro, tratamos de que houbera un alcalde, un representante municipal das tres principais forzas políticas, do Partido Popular, do Partido Socialista e BNG. E o primeiro representante por parte do Partido Popular, que este foi o que entrou despois, o alcalde Friol,
Ao pouco tempo é o actual presidente da Diputación de Pontevedra e presidente do Partido Popular en Pontevedra. Entón, andamos coa coña, e depois hubo algún máis que estuvo a punto de ascender. Digo, joder, vamos desmantelar a plataforma por ir colocando Eu creo que é importante tamén que vos dedes conta de que realmente eu creo que boa parte do éxito desta plataforma, que non todas funcionaron tan ben, é o esforzo que fixemos na selección dos membros. Porque o cuidamos moitísimo. E, ademais, hai outro elemento que non se ve claramente aí, pero fomos cuidadosos tamén en que todos os rurais que previamente vos explicou Edelmiro estiveran presentes. Entón, tratamos de equilibrar a representatividade, que non houbera, que non fora partidista, que houbera mulleres, que houbera xente vinculada co sector agrario, co sector forestal, co industrial, e todo eso nun puzzle no que queríamos que as tres Galizas estiveran ben representadas. Entón, foi... Ten un error básico, non hai ninguén de Ribadeo. Claro, pero eso foi imposible. Pero, oye, non saca de ser, a banda que algo se arrima, algo se arrima. Pero xa hai resultados... Xa sabe que iba a haber unha crítica polo lado da María. Na cuestión das plataformas multiactores, para aqueles que estades máis en idade de merecer e de preparar propostas futuras para novas convocatorias do Horizonte, xa non é o Horizonte 2020, saibades que, por lo menos naquelas de temática rural, o de incluir como elemento obligatorio no diseño do proxecto a posta en marcha de plataformas multiactores e o PAN non só de cada día, pero de que é o que agora está, ou Living Labs, etc., laboratorios para ver a experimentación na práctica das propostas ou diseños que se fagan. Por lo menos algúnas teño visto recentes, aparece continuamente. Nos tiñamos os membros do equipo certa experiencia en de participación social, a verdade que o que era montar unha plataforma destas moi diversa en todos os ámbitos, nas teníamos todas connosco. Ao final funcionou ben, de feito, a ver, o problema que hai con isto, sustentabilidade no tempo desta plataforma. Pero claro, o ideal é que isto nace con proxecto europeo e que xa cando íbamos por o terceiro ano do proxecto, en varias reunións de coordinación europeo empezou a ser. E despois, que facemos con isto? Entón, houve incluso un intento de que a Comisión Europea prorrogara o proxecto para poder dar continuidade. Ao final, eso non saiu. No caso da plataforma multiactores galega, temos pendente de como concretamos, pero unha gran parte, a maior parte dos membros insistironos en que eles, en que non houbera financiación, porque nos pagábamos o desplazamento e comida, comíamos verde. Que ainda non houbera ningún tipo de financiamento, que eles estaban por manter unha dinámica de por lo menos unha reunión anual e seguir debatindo, o cual era chamativo porque era puro voluntarismo, é dicir, que a experiencia de Eusebius tamén... Pero experiencia sí que tiña, de feito, digo que experiencia sí que tiña, de feito, incluso en Revolta, de alguna forma, eso fixeron non unha plataforma, pero sí reuniones. Pero darlle continuidade e estabilidade era o que máis nos preocupaba, porque tú ten en conta que lle estabas exixindo a todas estas persoas que fixeron un esforzo de reflexión sobre un position paper, que a partir sobre un discussion paper, despois interaccionar con eles en inquérito, non sei que, vir a reunirse. Era moito traballo, ler un montón de documentos, era moito traballo, manter que a xente non se nos descolgara... E que nivel de asentismo houve? Moi pouco, moi pouco. Non me vistes? Sí, non? Si non, a asistencia tal, e as baixas que houve foi porque ascenderon a outros. Tamén consultábamos os días, quero dicir que non poñíamos noso día a día. Despois había outra cuestión, todos estes documentos tenían que ser elaborados en inglés porque teníamos que enviarlos á comisión, pero nos traducíamos absolutamente todo, para que tuveran disponible toda a información. É dicir, foi unha traballeira, os cuidamos moito, pero sí que conseguimos mantelos vivos. Eu creo que tamén unha cosa que contribuiu foi cando empezaron a ver outros membros do MAT, porque isto ten que ver coa participación social, porque isto é unha forma de participación social que é escrito de voluntarismo, porque non... Nós que decíamos algo parecido con os contidos principais, isto está pensado para a Comisión Europea influir e joder, o que chega a visión galega, porque se viste o mapa das onde estaban as maps, non é que fóramos, digamos,
estético, pero o caso galego era bastante singular dentro do que figuraba. Portugal había dúas, pero colleron unha zona onde fixeron este gran encoro de Alqueva, unha zona hiperproductiva, productivismo, o que iba, o da participación da xente. Eu creo que o que empezaran a ver que na comunicación da Comisión Europea se mencionaba o do proxecto Xerpa, foi un pouco de frustrados. Fannos casos... Por que non están en verde? Porque as de verde son as que duraron todo, porque había 20 que duramos todo o proxecto. Vale. E 21 veces que se incorporaron a mitad do proxecto. Pero en algunos territorios hai muitísimas. Que? Sí. Finlandia entrou inteira? Entrou inteira. E Dinamarca? Que? Dinamarca, tamén, e Rumanía, e Holanda. Sí, pero é que nos países do leste realmente cubrimos todo o norte de Italia, casi. Sí, porque aquí está a Universidade de Pisa e a Universidade de Bolonia, pero os James Hutton. Nos países de Europa Oriental a cuestión é, nalgúns, no caso de Polonia, sí que había socio, digamos, do propio país, e outro cubriose a través, estamos no proxecto, a Asociación esta para a Democracia Local, que, digamos, cubría, donde dependía dos países, que tiñan un nivel de introducción. O resultado a mostra é moi diferente tamén. Claro, pero isto, o único que facía era o dos documentos, de cada plataforma elaboraba finalmente os seus documentos. E depois, a partir de aí, era onde cruzadas e acabas elaborando o documento global do... E en moitos desos territorios había varias MAP, non quere dicir que houbera unha organismo, non pasou, que era unha única... Non, tiña que haber, sí, claro. En Italia sí, porque estaba... Incluso o funcionamento das MAPs foi moi diferente, porque había, realmente nos facemos unha crítica importante. En Italia, non está o sur mediterráneo... Porque era quen estaba, a Universidade de Pisa e a Universidade de Bolonia. E foi a que actuaron. Pero que non entendades como un elemento de representatividade, non se pretendía conseguir unha representatividade do rural europeo, porque obviamente non está. Non, que se pretendía que estuvieran zonas diversas, é dicir, territorios diversos. Igual que non, faltarían cosas, de Francia está, é dicir, no sur, isto ten que ver quen estaba en Montpellier. É dicir, iso acaba condicionando o que... En todo caso, a maneira só da participación, que eu creo que a xente, cando lle pide esforzo, eu creo que é aplicable a cualquier proxecto de investigación, o que necesita é ver que produto sai de aí, e que sai algo, non que vai determinar as políticas europeas, pero que sirva... De feito, na conferencia final do proxecto, podíamos intervir, digamos, así, con máis solemnidade, e nós o que fixemos foi, en vez de ser nosos que tuvemos o protagonismo, fixemos que intervira o Centro de Desenvolvemento Rural o Viso, que antes vos comentaba, Antonio, e Solina, que é a muller dos Ancares, que está moi unido ao asociativo. Entón, o feito de verse ali, nunha daquelas grandes salas, e facer caso, eu creo que tamén contribuiu a, digamos, a empoderar. Sí, non parece que é unha tontería, pero en vez de decir, oye, vides de convidados que imos aquí os expertos, que somos que saímos aquí falar en nome de decir, non, sodes vos que tedes que ter o protagonismo. Bueno, isto era Xerpa, que xa me pasei un montón de tempo. Entón, Jorge, disculpade,